As orixes de Pontevedra teñen a súa razón de ser no trazado da vía romana 19, que atravesaba na antigüedade o río Lérez polo Pontis Veteris. Esta obra de enxeñería romana quedou abandonada ata a súa reconstrución no século XII, cando se funda a cidade medieval aproveitando un asentamento anterior nun outeiro próximo, establecéndose a súa poboación arredor da igrexa parroquial dedicada a Santa María. No ano 1169, o rei Fernando II concedeulle un foro á cidade de Pontevedra. A condición de punto de encontro ou lugar de confluencia de peregrinos converte a esta cidade nun importante lugar xacobeo. A estrutura urbana destas poboacións depende da topografía. No caso que nos ocupa, dende o templo de maior importancia arranca unha vía principal cortada por rúas perpendiculares, que foron ocupadas históricamente polos distintos gremios de prateiros, ferreiros ou toneleiros, que deron nome a rúas de praterías, ferrería ou tonelería. A finais da Idade Media, o crecemento da vila estendeu o recinto amurallado dende a entrada da mesma ponte ao convento de San Francisco, ao sur. Na muralla derrubada en 1855, abríanse 4 portas e 6 postigos cos seus cubos e ameas, dos que hoxe só queda un tramo en pé xunto ao antigo pazo arcebispal, hoxe parador de turismo. O barrio dos Pescadores da Moureira rodeaba o litoral fluvial de Pontevedra no seu costado oeste, mediante unha fronte de casas acaroadas, as chamadas Casas do Pincho, unha pintoresca imaxe que aparece reproducida en debuxos e relevos do século XVI, como o que se conserva na igrexa de Santa María. Ao longo da Idade Media, un importante mecenado da nobreza e burguesía locais permitiu erguer en Pontevedra a un mesmo tempo os conventos de San Francisco, Santa Clara e Santo Domingo. Os franciscanos xa estaban en Pontevedra no século XIII. As súas primeiras instalacións xa estarían fora da primitiva cerca, inda que nas 2 centurias seguintes, cando se construiu o templo gótico que hoxe se conserva, estes solares xa foran incorporados ao definitivo recinto amurallado da vila. A igrexa de San Francisco é un típico templo de tipoloxía mendicante, denominación que define as igrexas das ordes franciscana e dominica, que son sen dúbida o máis salientable da arte gótica galega. Son edificios cunha sola nave cuberta de madeira, un amplo cruceiro e 3 ábsidas poligonais, cubertos á súa vez con bóvedas de cruzaría, cuns nervios que son contrarrestados exteriormente polos altos estribos diagonais. Entre os contrafortes exteriores da cabeceira de San Francisco, ábrense altas fiestras amaneladas típicas dos templos góticos. Salienta no seu interior, no espacio do presbiterio, o sepulcro que data do 1308, pertencente a Paio Gómez Charino, poeta que participou con Fernando III na conquista de Sevilla. Os dominicos tamén chegaron a Pontevedra a finais do século XIII, cara ao 1282. O convento, como era habitual, atopábase extramuros, no que hoxe é a Alameda. Alí iniciouse a construción dun gran templo gótico cara ao ano 1400. Na actualidade, do convento mendicante dominico e do seu templo, só se conserva o muro exterior das capelas. A orixe e a construción do convento e a igrexa de Santa Clara de Pontevedra remóntanse ao século XIV. A súa planta, cunha soa nave e capela absidal poligonal, responden ao modelo gótico de ordes mendicantes. Exteriormente, a cabeceira poligonal ten 7 tramos separados por contrafortes diagonais, entre os que se abren altas e estreitas fiestras.
Un arco apuntado dá paso á capela maior, que se cubre cunha bóveda de cruzaría radial. Nos seus muros, esta capela conserva os elementos constructivos e decorativos propios do estilo gótico. Santa María a Grande, a Nova ou a Maior, denominacións que se empregan para nomeala, foi iniciada na segunda década do século XVI, sustituindo a outro templo medieval anterior. A obra, que durou uns 50 anos, foi financiada polos fegreses do gremio de pescadores, cos beneficios que deixaba a abondosa pesca da sardiña na ría. Trátase dun edificio situado entre o gótico flamíxero e o espertar plateresco da arquitectura española. É unha obra singular cargada de todo tipo de detalles decorativos, coa máis variada colección de bóvedas nervadas de Galicia. Un auténtico ceo estrelado de pedra, formado por 20 estruturas de nervos góticos denominados segundo a súa tipoloxía, terceletes e ligaduras. Interviñeron na construción o arquitecto santanderino Diego Gil, quen proxectou a obra, sucedéndolle o portugués Juan Noble, que foi o encargado da construción das 20 bóvedas de estrela, rematadas en 1559. Na cara exterior, a portada representa o tránsito da Virxe coas imaxes de Santa Catalina e Santa Bárbara, ambas as dúas patronas dos mariñeiros. Otero Pedrallo describiu a cidade de Pontevedra con precisión e saudade. A arquitectura do xenuíno Pontevedra é variada, suxerinte, atractiva. Alternan as casas estilo Pazo Aldeá, casiñas burguesas sobre portais con balcóns engalanados con bolas, moradas humildes, moitas sobre pórticos adintelados. Para Otero Pedrallo, o xenuíno da arquitectura galega radica no pasado, nas construcións de cantería da zona de Intramuros, onde un rico patrimonio dos séculos XVII e XVIII consolidou un casco histórico monumental só comparable ao de Santiago de Compostela. Un dos templos máis salientables do primeiro barroco galego é a igrexa do convento de San Bartolomé. Descoñécese quen foi o seu autor, e en toda Galicia non se atopa outra edificación de características similares a esta. Esta igrexa pertenceu originariamente á Compañía de Jesús, polo que segue os cánones compositivos do Jesú, o modelo de templo contrarreformista dos xesuítas, que fora construído en Roma a mans de Giacomo Vignola, discípulo de Miguel Ángel. A fachada, enmarcada entre dúas torres campanario, construíuse xunto co resto da igrexa a finais do século XVII. Pontevedra está estreitamente vencellada ao camiño de peregrinación para Santiago. Aquí conflúen o camiño portugués e o itinerario seguido polos peregrinos que procedían vía marítima de Bayona. A presencia do santuario da Virxe baixo a advocación da peregrina sitúa a cidade entre os centros máis destacados dos distintos itinerarios xacobeos. Un grupo de peregrinos trouxo a imaxe da Virxe peregrina a Pontevedra, creándose un primeiro santuario para o seu culto. Un litixio entre confrarías locais obrigou a construir no século XVIII o actual santuario fora do recinto amurallado. Esta obra foi proxectada polo mestre de obras Antonio Souto, quen a construiu entre 1778, momento da colocación da primeira pedra, e 1794, data na que se procedeu á bendición do santuario.
A partir do século XIX inicia a súa andaina a nova Pontevedra, na que os espazos urbanos e os edificios de arquitectura tradicional de cantería dan paso a novas construcións eclécticas, xa se trate de palacetes axardinados, edificios de vivendas entre medianeiras ou construcións singulares para albergar as institucións da recentemente conseguida capitalidade da provincia. Con Alejandro Rodríguez Sesmero chegou o mellor eclecticismo a Pontevedra en 1877, cando presentou a Corporación Municipal o proxecto para construir o novo concello da cidade. O eclecticismo deste edificio non radica no clasicismo propio dos edificios da administración pública, como era norma académica da época, senón na elegante carga barroca e rococó dos seus adornos. A zona da Alameda, cos edificios que a rodean, ven sendo considerada como a obra máis sobresaínte do liberalismo arquitectónico pontevedrés. Domingo Rodríguez Sesmero, arquitecto e pai de Alejandro Rodríguez Sesmero, é autor do edificio da Deputación Provincial que preside o espacio central da Alameda. En Pontevedra son característicos os miradoiros e galerías metálicas prefabricadas de fundición con ornamentación ecléctica. O ambiente cosmopolita daquela Pontevedra do 900 reflicte deste xeito a unha sociedade que sentía a fachenda de ser o centro da vida política e cultural de Galicia.